No, mellor eu, como eu digo, entre famosos entendémonos. Eu e que ríen, ríe. Casi. Rodrigo Vázquez, vamos co sketch. Veña logo. É un sketch ben bonito, seino porque o ensayo quedou moi ben. Quedou ben. No, quedou claro. Vámonos, vamos con Eva Iglesias. Bueno, miña sogra. Si leves tanta gloria como paz vas deixar aquí. Sí, señor. Non chorar, que é así, a lei de vida. Isto é así. E isto non é o peor, O peor, sabedes que é? Que hoxe á noite toca a Panorama aí na parroquia do lado e has de ver como o meu home non me ha de querer ir. Porque estas cousas afectan un montón, non sei por qué. A ela afectan e di que está o corpo quente e non me ha de querer ir á festa. Pero bueno, aquí non facedes nada, Este pollo ya está frito. Vos podedes marchar se queredes, que aquí non se fai nada, Veña, gracias por vir, Aí van o meu home. Hai que animarse, No, animado estou, que non queda outra. Que tal todo por aquí? Todo ben, máis ou menos? Sin cambios. Sobre todo, o estado de túa nai non cambiou. Pobriña ela. É que non somos nada. Se te dicía o Pilar, non somos nada, non somos nada. Bueno, túa nai nunca foi gran cousa tampouco. A ver, Pilar. con todo o respeto do mundo, pero Pilar. está en corpo presente. Ya está. Ora xa foi e xa está, Ten que ser, que veña a funeraria e na máis, non? Non nos quedará outra. Aí veña. Hasta me dá unha rabia que é o fontanero que levaba 15 días. Joder. Buenos días. Buenos días, ¿qué tal? Bos días. Venga, vamos allá. Si les parece, procedemos á incineración. Se non lle importa esperar 5 minutiños. Só 5 minutiños. A miña nai, só 5 minutiños nada máis. Para despedirme dela. Darlle vos recordos, vos mensaxes, momentos bonitos que vivimos. Pobre. Tamén lle digo unha cousa, cando antes empecemos, antes acabamos, Quer dicir... Eu vou... Canto máis tardemos en empezar, máis tarde, tal, máis, pero bueno. 5 minutos, o que lle digo. 5 minutos. 5 minutos, sí, cariño, pero a ver, esta xente terá máis cosas que facer tamén. Que estar aquí a mirar pa ti. Pon funeraria, e pouco están, ou que van facer agora? Eu teño pádel ás 5. Ten pádel, o outro terá as súas cousas, a ver. A quen chamamos? 2 minutos, por deme 2 minutos. Só rezarlle unha oración, porque ela era moi religiosa, eu non creo moito, pero ela quería. Vale, nada, o que me dé para ver se me acordo do Padre Nuestro. Xa está. Amén.
Ahora xa acabei, sí, A mí é gracias. que este silencio mata. A min tamén. Perdón, quero dicir... No, é que a mí pame nerviosa tamén, Non sei que tontería tes ti con 5 minutos. Mentres tanto, poderían darlle aprobación a Esquela, que daría algo así. Está feita con moitísimo Esquela. cariño. Sí. Ah, esto é a esquela. Es que la faena su chaval con PowerPoint, está precioso, Hostia. Pero, home, isto está ben, a verdad que está ben. Inteligencia coa I ou a Sí. I ou a E. Boa, sí. Yo, I ou a I ou a E. Notase, nota. A ver, isto para un rapaz de 8 anos estaría chapó. Chula que sí. Pero é que isto parece, non sei, isto parece o cartel do Benidorm Fest, que hai máis colores que unha esquela nunca vin así. Me gusta mellor. Home, a mí non me parece que sea dunha esquela. Tú como ves? Sí, pode ser Pilar. Eu quitaría a fecha. Quitaría a fecha da esquela. Porque ninguén ten que saber que morreu. A ver, a Esquela é un pouco pa eso. Sí, Quer decir, para saber que morreu. O que é a esquela... función... Xa sei que a esquela é para saber que morreu, pero Non, xa sei por onde vas, sí, no, dillo. faltan 15 días para que a vella cobre a paja. Entonces, creo que é innecesario poñer a fecha, dá igual unha semana arriba que unha semana Se lle poñemos abaixo. a fecha da morte, van levar un susto os do banco cando a vexe chegar para cobrar. Claro, entonces Quito ya é data innecesario. Quita a fecha. Poño morreu e punto. Murió para siempre. Correcto. Se ha muerto para siempre. Oye, se ha muerto para siempre. Que va, claro. Bueno, dámoslle logo, empezamos. Podemos ir que a incineración. Pois sí, para que esperar máis, para 5 minutos armamos hombre, aquí. dalle pa diante. Vale. Eu xa lle dixen aí 10 minutos, pero estamos aí fala e ao final andamos. Si me permiten, poderían contestar un breve cuestionario para valorar a calidade do servizo prestado? Perdón? Sí. Podería... Falache moi Sí, rápido, sí. Mira que che dixen, vai tan modo co sketch non ten preso ni jume, tú. Poderían responder a unha breve enquisa de 5 minutos para valorar... Facemos unha encuesta, como cando che veñen o repartidor, que tal, quedou satisfecho con os servicios, tal, le gustou el trato enquisa. Son recibido. 5 minutos de Unha nada. enquisa ahora. Porque agora é o mellor non facer unha enquisa, porque mañá ou pasado non poderemos quedar mañá ou pasado, chamamos Que a xente se olvida de que... Sí, é mellor agora... Chamas ao día siguiente, outro día chamamos a un, que tal, dixo, que morreu? Non sabía nin non se acordaba. Xa non se acordaba. Só hai que collelo ahora en quente. Encanta millón, encanta. E dígoche unha cousa. Dígoche unha cousa. Nos momentos máis duros e máis vulnerables é onde aflora a verdade. Intestinal. Bueno, a verdade, eso, a flora. Que ben fala, por eso leva as redes sociales. Bueno, leva as redes sociales do tanatorio e máis do montou do club de fútbol. Bueno, é compatible. Sí, é unha cousa. Bueno, dállelo. Sí, É unhas preguntas de nada. Primeira pregunta. Canto antes se pode ser rápido, mellor. Ah, bella, non vai marchar, tampouco. Sí, a primeira pregunta. Como chegou a defunta ata nós? Como chegou aquí? Como chegaron aquí? No, ata nós. Ata nós. Chegou cos pés por diante, ela. No. É que tal en cada pregunta. Home, por favor, Luis, claro que me lo contedes. Home, Como chegou? tú xa ves que eles dous non son ben de todo, non lle destí polo pé máis. Pero como chegou? Como chegou? Viñeron ustedes a casa por ele, No, collen a que como ustedes. chegaron vostedes a nós, como encontraron a nosa Chamache empresa? ti, non sei. Chamei eu polo listín este telefónico. Que che dixen eu? Que había que meter a empresa funeraria nas páginas amarillas. Eso non mira nadie. Pullámonos nas páginas amarillas ao lado de desguaces. Había, igual que tiras un coche, pues tiras a vella. Pues aí vas o mismo que... Procedemos á segunda pregunta. Sí. Disfrutaron da experiencia? Sí. Eu estou disfrutando muchísimo. Por Dios, Pilar. Perdón, pero é verdade que eu estou pasando ben, Pásase ya mañá, un Pero é que hago volando. risas. Madre mía. O sea, parece unha pregunta normal preguntarlle a unha persoa nun tanatorio enterrando a súa nai se está disfrutando da experiencia. Perdonen polas preguntas porque son do cuestionario do traballo onde estaba o chaval antes, que traballaba en Terra Mítica. Entonces, bueno, pues é un pouco... Explica todo eso. Explica todo. Bien. Sí, quedan dúas. Estamos acabando, Sí, estamos xa. rematando. 5 minutos. Estamos acabando. Recomendaría... Por unha parte, isto non ten presa porque canto máis seque, mellor arde. Eso non...
É como a leña de carballo. Tense que verde non arde. Teño. Recomendaría... Ai, non rimos. Bueno, usted non, pero Estás que decir, rindo moi. É ni puta gracia, a verdad, falando rápido, pero bueno, dalle Junior, dalle. Sí, recomendaría esta experiencia aos seus amigos, achegados... Sí, sí. 100%. É que eu estou pasando moi ben, Por favor, tómese o cuestionario. Estás a chudio rápido, estás aquí entretenido, ben un falas, ben Por outro. favor, tómese o cuestionario en Eu serio. estou che falando con toda a verdade. Mira, nin cuestionario, Pilar, nin para ti, nin peles. Mira, deixemos estar o cuestionario e vamos xa ao chollo, vamos que incineración, se queredes, e canto antes, e xa Préndalle está. lumes. En principio son un fillo, sí. Pero bueno, a ver, é un fillo, pero vamos a ver. O único que ten, tampouco rapaz. hai que tirar as mamparas ao abuelo, que a señora tiña 107 anos. Sí. No, 107 anos xa non morreu, marchou. Marchou. No, Marchou. xa. A ver. No, 107 non é morreu. Eu, pa min, isto é unha opinión miña, se lle son sincera, pa min, xa viveu demais. Gracias, cariño. Viveu demais. Gracias. A ver, Bueno. viviu moito e viviu moi ben, porque tuvo unha saúde Tuvo a salud, non? de ferro. Hasta o último día ainda foi ensilar en hai 15 días, ela sola co trator. Ela sola. Salud Ela a sola. punta de consumir a salud dos demais. E ela tuvo salud. É como o que dice, nunca teve un accidente, pero cantos provocou. Cantos. Tiña o seu carácter. Bueno. Tiñades as vosas cousas. Vai mexar agora tamén. Outro día. O outro día queimamos aquí un señor, cantos tiña? 156 anos. Carallo. Estaba, cuidado, impecable, 156 anos. Levaba o doutor Viso. Espectacular, Non lle deixaba nin comer galletas, nin carne de cocho, nin beber, nin fumar, nin sexo. Chegou aquí, entrou pola porta e dixo, mátenme, por favor. Meu pobre, normal. Pois tamén é, sí, ten que ser dura. Non era vida eso. A vida de Viso non é fácil. Non é fácil. Non podía máis, Normal. Ni masturbar, lle deixaba, Masturbar. Ai, Con Dios. 156 anos. Home, pois non era vida. Unha última Ainda non cuestión. rimos, home. Sí. Dime. Poden valorar do 1 ao 5, nunha escala do 1 ao 5, o servicio prestado? Sería... Sendo Sigo un- tipo, Sendo un... Menos. O sí, son 5 estrellas, Son primeira cinco estrella é pouco Sí. contento, Unha estrella. 2 estrellas Dúas é estrellas. un pouco contento, 3 estrellas, tres estrellas. bastante contento, 4 4 estrellas, estrellas. pois hai 1906. Gústame máis, gústame máis. 5 Gústame máis. estrellas é 5 estrellas na gloria bendita. a gloria bendita. Sí, 5 Gloria estrellas. bendita sí. está a miña sogra xa. Para un pouco ti tamén. Para nós é importante que marco 5 porque nós estamos aí unha liguilla de funerarias. E Perdón? pois si ganamos vamos a Champions. A Champions de funerarias. Mira, Hai unha... liguilla de funerario. Outro día, o ano pasado xogamos a final contra unha funeraria francesa, espectacular. Ecológica, buscaron a maneira de non gastar, sabes, de ser ecológico. E entón, en vez de facer lápidas que contamina moito, enterraban a xente que a cara de fora para ver quen eran. Porque daron primeiro. Dalle, que nos queda? 5 estrellas. Sí. O máis rápido, que quere dir 5, 3, 4, que queira. Ponlle ti, dame igual. Ponlle ti o que queiras. Firmo cheo, ponlle ti. Moitísimas gracias. De Non sabes nada. a ilusión que nos fai. A min tamén coñecervos espectacular esta tarde, a verdad, moi ben, moi bonito todo. Por mi Bueno, dadelle xa canto antes. Aquí viñemos. Prendémolle lume. Eso, xa me acordaba do... Ou como se diga. Agora simos... Ou como se diga. Queimámoslo así ou dámolle a volta? Eu daría a volta, sí. Eu dámolle a volta. Sí. Movémonos logo. Sí, non... Tranquilo, deixas profesionales. Non toca nada, Sí. que isto... Pa onde... Bueno, la da igual para un lado que para outro. E outra el saltamonte se va calata arriba e vai abajo. Vale, son chistes. No, parten. Perdón. Aparte que salta un chispazo e... Ainda nós temos que andar con cuidado. Pon a música, José Luis, pon a música. Para. Quieto. Que está pasando? Pero esta é a serie de vikingos que viamos que máis eu. Jefe. Ala, Ai, jefe. Córteme todo. Que pinta aquí? Bueno, deixa a ver que pasa, deixa a ver que pasa. Poñen a serie de vikingos e andan con leña. Que pinta aquí esta leña? Pero ustedes están ben da cabeza. Que fan ca leña? Vamos ao churrasco aquí ou que? onde metigo o Michel? Onde metigo? Me chero Aquí, de aquí. tipo. Dalo no bolsillo. Que pasou?
Que fai aquí esta leña? Que fai sonando vikingos? Que pasa aquí? É leña de carballo. Pero como li. Pero vanlle plantar lume de verdade a bella, así. A ver, niso consiste unha incineración. Incinerización. Incineri que? Era... A de sempre. É que mira, nin falar. Me rindo. O chaval liouse porque hai incineración, que o que vamos a facer é hai incineración, que se lle volve, como o caldo, requéntase, volvese a dar outra queimadura. Eu que dixe? Incinerización. Sí. Pero ustedes pediron incineración, non? Sí, pero as incineracións non se fan con leña. É logo con que se fan. En principio con gas, o teu tío Antonio fora con gas. Con gas. Tío Antonio. Gas? Ustedes teñen gas na casa que meteron vitrocerámica. Isto evolucionou muchísimo. Sí. O precio que está o gas. Como non vai me faltar o gas a bella pa qué? Os vikingos... O precio que está o gas, o butano. Pero este canto hai que non lle leva unha bombora de butano á casa. Claro, Home, a aí ten ver, o razón. butano está caro, pero... Os vikingos... Os vikingos... Deixenos a nós que nós aquí somos nós os de saber e quemar. A ver, se está como Ben, sí. Queimado estou eu. Non sei que dos vikingos iba a decir que vikingada Os esta. mismísimos vikingos se incinerizaban así. Incinerizaban. Muy bien, incinerizar. Que non podes inventar unha palabra cada vez que falas. Está joder. brutal. Os vikingos Que? Eso. Así. Así. o incineraban. Si cando o rapaz fala, e ten razón. A ver. Os vikingos, sí. Os vikingos sí, porque na época dos vikingos, chámame loca, pero igual non había gas. Dice usted. Ai, había gas. Eso que ahora sabes de tantas cousas que aí. Bueno, vamos ou qué? No, vamos, no. O sea, non vai queimar usted aquí a miña nai con leña. Cando foi o teu tío Antonio, O tío Antonio. queimámolo aquí, collémonos as cinzas. Aquí tiña un crematorio. forno crematorio. E onde está o forno crematorio? Estaba ali ao fondo. Ai, no. É porque non está a miña Pero os hornillos estamos usando para cocer o pulpo. Estamos lle dando prioridade a eso. Estamos lle dando prioridade. Comer hai que comer, é importante, claro que si o pulpo. E ademais o sistema vikingo funciona perfectamente. Isto é unha preciosidade, É máis fiable que o forno, É dicir, incluso. vai flipar, isto desde fora é precioso, ver isto fai. Pa usted entendo, pero para nós isto é unha preciosidade, unha chula. Vamos alá, entonces. Tira, sí, vamos. Parto... Vai prender? Vai Voy prender? a dar. Se me prende a xesta, Que comece a trouxe unha incinerización. piña. Había que traer unha piña de... Sabe, unha piña do piñeiro. Non lle meterían a bella unha piña dentro, non? Porque No. Tiña unha casa para prender a parrilla, pero aquí non trouxe. aquí na palla a aprender. Está seca a leña, Vai. Que foi? Un arranque ou que, jefe? Parece que non prende. Non prende? No. Pois é raro, porque a bella prendía rápido. Claro, me cago la vía. Mira, Luis, eu xa Dame me unha estou rabia cansando. ahora. Eu creo que é mellor enterrar a tua nai ali norta. Na horta. Facemos un burato norte, enterramos ali e punto final e se acabou. O, si, ao lado do tros, que onde enterramos o can. Correcto. Para de che bonito ter ali a miña nai ao lado do can. Bueno, ahora non falo nada ao caso. Ainda por riba que fago por ti que temos a tua nai ali na horta ao lado. Que máis che ten? De alguma maneira me estaría máis cerca dos. É sentimental. Estaría máis cerca. Mira, eu estou que acabe canto antes. Eu que quero cambiar é deixarme a tableta aquela. Sí, por que quero no. modificar unha pequena notiña que vos puxen aí. 5 xa está, 5 estrellas. Salta, Rita, o que se dá... Non se quita. Isto é o último. Isto é o último. Le vamos a mamada aquí. Si anda fora, de arriba para baixo, No, levo ao difunta tanatorio. tomando ver un carreina Isabel. De arriba para baixo a dar paseo nel. Pero anda Vámonos, a por levar favor. ahora. Eu que sei. Pero isto non é normal. Vamos a ver. Arre, carallo. Vostedes non Dame. pasen pena.
Se por levar as cinzas ten aí o bote. Temos cinzas de outros, temos aí de sobra. Echemos o bote, listo, que nadie se entera. Usted non quería botar máis tempo con súa nai? Pois xa está máis tempo agora. No, a bella non arranca nin nas últimas, Sí, Arre, Dios. dá que arrancar. Usted disfrute o que está máis tempo disfrutando de súa nai, disfrute, é un regalo da vida. Bueno, da vida, un regalo da morte. Podemos facer un selfie ca súa nai e todo Pídenos, xunto? pídenos o seguro un selfie. Perdón? Seguro. Si ca caixa todos a máis co difunto, porque ten medo que jardemos a caixa e queimemos a vella sin caixa para aproveitada, sabes? Entón, pídenos, poñase aquí. Unha foto? Sí. Bueno, de perdidos ao río, veña. A ver, poñe aí. Algún día has de rir desto, home, veña. No, ti xa estás rindo de carallo agora. Sí? No, xa, estás te rindo bastante. A ver, a ver. Espera, que... Que foi Yo isto? la oña parece que anda aí, Foi a bella, Dios Dios mío. mío. No, notei unha presencia eu tamén, A ver, pataca. Espera que vou abrir. Veña. Ríanse que ela non se ríe. Pagámoslo Venga. canto antes, pobriña. Sí, sí, no, Pataca. rídevos vos. Vou abrir, vale. 1, 2... Como? É miña nai? A ver se escorreu para baixo. A ver se escorreu. No. Pero onde está miña nai? A ver, Moncho. Ai, Dios mío. A señora era cousa túa, onde está a señora? Somos perdidos. Eu que sei, eu tiño mil cousas na cabeza que agora estou ca UEFA Nation League, ca Mundial de Clubs, eu non teño tantas cousas na cabeza. Tiña que haber pasado a chave. Espera, que é unha señora non se lle pudo escapar. Onde está a miña nai? Onde vai? Estou viva, fillo! Estás viva! Estou viva! Estarán contentos Estou que está viva. Ai. Bueno, hombre, bueno, trae para cá a tablet que ahora sí que che vou poñer un 0 aí na enquista.